A alcaldesa de Lousame realizou as xestións oportunas ante a Secretaría Xeral para o Deporte co fin de conseguir o financiamento necesario para dotar o campo de fútbol da Silva de vestiarios. Este proxecto, cun orzamento próximo aos 200.000 euros, virase sumar as melloras acometidas ao longo de toda a legislatura en infraestructuras deportivas, a maior parte delas no Polideportivo da Silva. Se foi revestindo paredes para tanto para a humedade como para o sonido, porque era bastante... había moito eco e a veces algunha actividade, incluso cando hai que ali un festival ou un partido de fútbol, reverberaba, e iso se notou un montón. Se cambiou toda a cuberta, que chovía en varios puntos, se puxeron sillas en todo o que son as gradas, se puso porta intermedia porque facía unha temperatura moi desagradable cando a xente estaba vendo un partido, que os que están xogando non o notan, pero os demais sí que o notan. E tamén nos vestiarios, pois todo o que era metálico foi renovado, se cambiaron as portas. De cara a este ano, o Concello actuará no exterior do pabillón coa limpeza e pintado das fachadas.